María, a min sempre me gustaron os bichiños bola. Pero Pois creo que éramos moi crueles cando éramos pequenos e xugábamos con eles. eu teño que recoñecer que gústame todos os animais en xeral, pero non especialmente os bicho bola. Pero neste caso, pois o que traemos é para coñecer eses bicho bola. Ola, son un bicho bola de Elvira Ribeiro Tobío e Noé González, publicado por Apiario, un álbum infantil, pois que nos fala de distintos animaliños que van formando, vou ler aquí, espera, que senón non me acordo. Van Porque formando hai o máis de bichos un. bola around the world. Que che Ajá, parece? E alrededor do hai que mundo. hai varios. Eu estou segura de que se o lees vai haber algún que che sorprende, porque eu non o consideraría bicho Bicho bola bola porque hasta que o o vin. mellor era que che iba a decir, o mellor Non nunca contes se formou. todo, Non, pero non, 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 quero velo eu. Antes de lelo, porque lese faciliño. Eso, sempre sorprenden. Pois creo que gustanme as ilustracións. Lese, xa dixen moi fácil. Trae a maiores, non imos a desvelar, pero aquí atrás e máis aquí diante, trae a maiores dúas folliñas para facer unha actividade. Non Ai, podes pero non abrir, non podemos ves que non abrila. pechado. Ah, vale. Pois aínda encima temos sorpresa lendo este libro. Un libro moi moi ben cuidado na súa maquetación, na súa edición e que nos sorprende, sobre todo, Con distintos tipos con de bicho distintos bola. tipos de bichos bola, así que se os queren coñecer todos, xa saben.